Benvidas e benvidos ao telexornal María Victoria Moreno. Comezamos cos nosos titulares. María Victoria Moreno foi unha pioneira de literatura infantil e juvenil en galego. Ana Norise, a súa obra máis coñecida, converteuse nunha novela xeracional. María Victoria trasladou a súa paixón pola docencia a varias das súas obras. María Victoria Moreno foi unha pioneira de literatura infantil e juvenil nunha etapa histórica na que casi non había obras deste tipo no noso sistema literario. Foi unha pioneira, foi unha investigadora, foi unha promotora da literatura infantil e juvenil. Cando había un baleiro de, de escritores e escritoras que, que se dedicasen ao xénero, xunto con Bernardino Graña, con Carlos Casares, con Xoana Torres... Creo que soubo moi ben conectar cos intereses do seu alumnado que eran tamén os do seu lectorado. E, sobre todo, foi unha gran escritora, unha escritora con unha calidade eh, excepcional para o momento en que ela empezou a escribir. Cando escribe Maradiante, en 1973, apenas hai, hai libros de literatura infantil en galego. Fixou un traballo, un producto, que en ese momento destacou e que se mantivo até a actualidade como un referente de calidade. Pero creo que a súa maior achega foi a literatura xovenil, non? Que empeza pois no 86, cando escribe Leonardo e os Fontaneiros. E un no 94, xa dicía que era unha clásica da literatura infantil e xovenil, porque realmente axudou a, a, a constituir o sistema literario. Pois María Victoria Moreno foi sen nacer en Galicia, unha das pioneiras en empezar a facer, en empezar a facer unha literatura diferente, unha literatura eh máis alá de, do didatismo, literatura. María Victoria non só foi unha creadora, senón que tamén foi unha promotora e activista en prol da lingua da cultura galega. Era era moi coñecedora, profundamente coñecedora da literatura que se facía no mundo, en todo o mundo lia francés perfectamente, lía italiano, lía portugués, eh, lía moitísimo de español, moitos hispanoamericanos. Entón, eu creo que incorporou as novidades que ian aparecendo eh, noutras literaturas á nosa. E eu creo que iso pois, que é un dos valores dos seus libros. Poderíamos nos preguntar se fixo máis pola literatura galea coas súas achegas como escritora ou eh, promovendo que o sea, a lingua galega, o amor pola literatura galega, iso todas as persoas que foron alumnas dela o din. Así a súa actitude, a súa actitude frente ao país. Asumiu rapidamente o país e fixo todo canto sabía, e sabía moito, canto estaba nas súas mans, por dignificálo no terreo que ela sabía, é dicir, o literario e o lingüístico. Sen dúbida, a gran paixón de María Victoria Moreno foi a docencia. Foi unha profesora que soubo despertar no seu alumnado o gusto pola literatura. O seu papel de mestra era fundamental. De feito, ela varias veces di que entre ser profesora e ser escritora, eh, elixiría ter sido profesora. E ten unha frase moi chula que di o meu corazón florece nas aulas. Para ela era fundamental a escola, concebía a escola como motor de cambios, e intentaba introducir ou, ou fixo de realmente os afectos na aula. Que ese é un mérito enorme que ten, é dicir, que puidese compaxinar esa vida tan complicada que tivo con, eh, coa súa vida, digamos, pública, de dar clase non só aos rapaces, aos seus alunos e alunas, senón tamén ao profesorado. Consideran que foi excelente, tan excelente que de, das súas aulas incluso saíron eh, creadores importantes da nosa literatura, como por exemplo Xesús Raba de Paredes. É eh? moi importante na formación dos escolares e nos tivemos unha grande sorte. Todos consideran que colleronlle afecto á lingua e afecto á literatura gracias a como María Vitoria sabía transmitir. Escribiu menos do que podería por capacidade e por creatividade porque preferiu dedicar o tempo a facer escritores e escritoras. Ese gusto pela docencia trasladou-no varias das súas obras, como é o caso de Maradiante e ela, en Maradiante, o que fai é unha proposta dun barco-escola con, novas, con unha, un ensino innovador onde se implicaban os rapaces e aprendían dunha forma máis lúdica. Cando escribe Maradiante, María Victoria non levaba en Galicia máis de sete anos. Eh? Está escrita nun galego perfecto e, ademais, xa o falaba e xa impartía clases de galego. Eh, o seu primeiro libro? non o primeiro que escribiu en galego, pero sí, o primeiro publicado é este, Mar Adiante, foi todo un fito. Reflictese moito outra das temas de María Victoria, que era que a escola tiña que ser un lugar de liberdade, tiña que ser un lugar onde se disfrutase. Un libro que aínda hoxe segue a ser unha novidade, e aquí xa está ela. A publicada en 1988 e incluída na lista de honra do IBI no ano 90, convertouse a xiña nun éxito editorial e nun clásico de literatura juvenil en galego. A abriu un camiño novo no que empezou a chamarse literatura juvenil. Entrou nos institutos como un libro que gustaba non só aos adultos, senón tamén aos rapaces e ás rapazas. É unha auténtica novela con maiúscula cousa que moitas veces esquecen os propagadores da literatura que lle chaman juvenil. Eh, Aí hai máis María Vitoria que nunca. A protagonista eh, un, eh, é unha muller, Xulia Andrade, que recolle un rapaz que fai eh, stock, que fai dedo, e van entre eles, vai xurdindo unha anagnórise, un conhecemento mútuo dun ao outro. Eu creo que é a novela redonda pola súa dimensión, pola súa actitud dos personaxes. Eh, ela é esa muller que lle gusta conducir, que sabe de mecánica, que fuma moito, que escribe. María Victoria non escribiu nunca literatura juvenil. María Victoria escribiu literatura. Os rapaces e as rapaces sentense reconhecidos eh, no protagonista. Unha gran calidade, moi, con unha historia moi potente, que interesou a un público moi amplo de maneira casi inmediata e que se mantivo até convertirse nun clásico. Leonardo Fontaneiro era a súa obra preferida, unha novela que posou unha estrutura diferente. É a obra máis, máis complexa, non para o, para o lector, que iso é fundamental, máis complexa para o autor propostas novidosas, propostas mesmo arriscadas, estruturalmente diferentes. Unha novela de composición. Un novo sistema que era como quebra cabezas, non? Que empezabas, podías empezar a ler por un lado ou por outro. Isto é laboiosísimo para un escritor. A autora fina de rei, a mía de María Victoria, destaca a mestura de sentimentos presentes en Diario de Luz e da Sombra, o libro no que reflectiu a súa propia enfermidade. Escribiu este delicioso Diario da Luz luz e da sombra, que é moito máis ca, ca un desafogo por algo que lle está pasando. Aquí hai literatura, hai reflexión sobre un sino, hai humor, momentos onde mesmo os cachas ca risa eh, nun, algo tan dramático. Ela sabe como o humor suaviza o drama. Tamén moi relevante foi a súa labor de traductora, desde para o galego, incorporando voces diferentes á nosa literatura. Traducía do francés e do catalán, porque ela estudou en Barcelona. Ela estivo nese ese conxunto de escritores que traballou para fornecer o sistema literario galego de outras voces. Non? Traduciu tamén do galego para o castelán, por exemplo, os libros de Carlos Casares. Traduciu para árbore, por exemplo, o mecanoscrito, que quizáis é a súa obra máis coñecida no eito da traducción. Sobre todo, puxonos diante de obras de escritores en lingua catalá que ela dominaba. O pintor e diseñador gráfico Manuel Oía ilustrou unha grande parte das súas obras, tal como el mesmo nos lembra. Pois foi todo moi ben porque ela desde un principio estaba convencida de que eu era o ilustrador que ela desexaba e incluso chego a decir que eu era a Claudia Schiffer da, da ilustración, ou seja que máis non podo pedir de María Vitoria Moreno. Logo ilustrei Leonardo dos Fontaneiros, ilustrei Caixinho de Vica, e tamén a continuación ben eu conto Ticantas, Mar Adiante, María Victoria, xunto co seu alumnos Xesús Rábade, publicou Literatura do século XX, un manual de historia de literatura moi apreciado no seu momento. Un libro que creo que foi fundamental para a formación universitaria de moita xente, que foi Literatura do século XX, unhas calas eh, fondas no século XX galego, desde Cabanillas á xeración do 50, que é decir, Casares, Noboneira... Uh, eh, Arcaide Lopes Casanova, etc. María Victoria publicou unha antoloxía poética baixo o título dos novísimos da poesía galega que foi acollida con certa polémica. Mons de Pena explíquenos por qué. Porque, sobre todo, recollía poetas que se consideraban epígonos de Celso Emilio Ferreiro, non? E co paso do tempo, moitos deses poetas novos que la recolle, mesmo refugan da, da etiqueta. A antoloxía, de feito, eu creo que a ela lle tivo que dar algún desgusto importante. María Victoria tamén levou a cabo un labor como editora, a cargo da colección Árbore de Editorial Galaxia. As líneas trazadas no seu so momento ainda se mantenen ao día de hoxe. Foi moi importante, de feito a colección Árbore aínda existe, mantémola na editorial, e as liñas xerais que ela e Antonio García Teixeiro e David Zotero, que foron os tres directores primeiros da colección Árbore, as que eles estableceron, pois siguen, non? que basicamente son publicación de literatura de calidade, intentar traer a literatura infantil e juvenil doutros, doutras latitudes lingüísticas para a lingua galega, e logo sermos moi, moi, moi cuidadosos na, na edición. E esas eran características do traballo de María Victoria Moreno mentras estivo a cargo con eles dous da colección Árbore. María Victoria, que decidiu ser galega e que xusta justamente chegou a Galicia no ano que se celebrou o Día das Letras Galegas por primeira vez é a cuarta muller escollida pola Real Academia. A plataforma de crítica literaria SEGA dedicaralle xa ao Día das Galegas nas letras. Para min é moi importante a designación de María Victoria Moreno como, como muller da, da das letras por dúas razóns. Unha como lectora, e outra como, como escritora feminista. Como, como lectora, creo que pola data, fun das primeiras lectoras de Leonardo dos Fontaneiros, é dicir, crieime coa súa literatura. E como autora feminista, que fai parte da plataforma de crítica literaria a SEGA, nos fixemos unha homenaxe e dous anos, eh, dentro do Día das Galegas nas Letras, reivindicando a súa figura e a, e, a, e a importancia da literatura infantil e juvenil no sistema. Entón, para nos esta designación, pues, sentímonos como precursoras e estamos moi orgullosas por ese efeito, non? de que se nos faga caso as feministas algunha vez. Abrazou a causa da lingua nada máis chegar a, a Galicia. Como persoa comprometida ca lingua e a cultura, que foi un aspecto moi destacado en toda a súa traxectoria. E aí coñece a Xesús Alonso Montero que lle abre a mirada á realidade galega, a lingua e a cultura galega. E, segun palabras dela mesma, era unha relación de amor. Piano facendo de, de Galicia a súa patria, da, da lingua e da cultura galega a súa patria. Escolleu conscientemente falar galego, escribir galego e utilizar galego pois en toda, la, en toda a súa vida. Casou e xa se veu para Galicia no 1963. Quen lle diría a ela que ese ano en que comezou, comezaron a celebrarse as letras galegas, a festa das letras, un día se lle ia dedicar a ela. Música Coincidindo co ano dedicado a autora, a editorial Urco e o Concello de Pontevedra crearon o Premio María Victoria Moreno de Literatura Infantil e Xuvenil. Creámoslo por dúas cuestións. Primeiro, porque queríamos que a xente coñecese a figura de María Victoria Moreno e por en valor a literatura xuvenil que é o que ela adicou a maior parte da súa obra literaria. Este ano multiplicanse as novidades editoriais alrededor de María Victoria Moreno. Estas son algunhas publicacións máis recentes. Reconstruir a historia de María Victoria Moreno, a súa biografía, eh, ali onde non había datos históricos e, e xogar co verosímil e coa verdade de toda a ficción. Bueno, este ano Galaxia, como non podía ser de outra maneira, pois eh, volveu publicar todo. En algúns casos eh, eh libros dela álbumes infantís pois cambiamos de esa cara, sacámoslo con novas ilustracións, sacámoslo en formatos máis grandes, máis modernos. Entonces, sacamos sacámos o Amor e as Palabras, que é antoloxía, A, a Bretema e o Catamento, que son álbuns ilustrados, e agora estamos a traballar noutros tres. E logo aparte parte pois pues, a a biografía que que escribiu Mósse Pena Presas, que é eh, además unha biografía eh que dá un gusto grande ler, moi ben escrita, moi ben documentada. O titulo lo dinge moitas moitas voltas, pero vin que había uns versos que la escribe para o pregón da feira do libro de de Pontevedra que di esta Victoria Moreno foi sempre snob e insurrecta. O que tivo a moita honra anque moitos paus lle deran. E me fixo gracia que se calificase como Snob tamén como insurrecta, pero Snob non quedaba así moi ben marcalo no título, e por eso me decidim por a voz insurrecta. Non? A colección mulleres Bravas xur no 2016 é unha colección a que queremos por en valor as nosas mulleres, queremos crear referentes, sobre todo para as nenas que vexan que as mulleres podemos facer todo aquilo que nos, nos proponemos. De personalidade de María Victoria Moreno, todas as súas amizades coinciden destacar a súa absoluta xinerosidade. Que transmitía eh, comprensión, amizade, que, que sempre se transmitía esa implicación. Era, para min, unha persoa eh, excelente. Valoraba moitísimo a arte, a literatura, eran fundamentais na súa forma de concebir o mundo. E sempre estaba aberta a incluir no seu grupo a todo aquel que quixese a lingua e que quixese a literatura e, sobre todo, que a lembrasen como a lembramos os amigos, como unha boa persoa. Era unha boísima persoa, eh, xenerosa, eh, daba a vida polos seus amigos e pola súa familia. Eh, moi inteligente, moi sensible, eh, e, sobre todo, que era quen de dar todo dela eh, a cambio de nada. Era unha persoa moi xenerosa, e tamén tiña moitísimo xenio. Boa persoa, unha, unha fada chovida do ceo. Era unha persoa capaz de colocarse na posición dos demais e sentir isto que se chama empatía. E así chegamos ao final do Telejornal María Victoria Moreno. Para máis información podedes visitar a nosa canal de Youtube Vídeo Cepi Dices, onde toparedes máis vídeos sobre a autora. Tambén podedes deixarnos as vosas opinións ou achegas na nosa conta de Twitter, al Moitas gracias pola vosa atención.